todos. Estamos na 35 edición do Festival Pardiñas, en Guitiriz. Un dos festivales con máis traxectoria do país. Comezamos! Buscamos moita farra, queremos rock and roll. Rapazas moi bonitas e que non falte o alcohol. Somos la peña mochilera, sen trampa nin cartón. Chegamos, acampamos ata que nos bote o sol. Nos nunca temos presa, nin ganas de marchar. Solo queremos festa e nunca parar de bailar. Somos festivaleiros, somos festivaleiros, somos festivaleiros. Somos festivos. Mariñeiriño do mare, mariñeiriño do mare, debaixo da tua bandeira non me queiras sardar. Este tema vai dedicado aos de feas que andan por aquí diante.
nada, estamos aquí cos diplomáticos para que nos conten un pouco. Eu a primeira vez que veño a este festival, que nos conten como vai o tema. A primeira vez que ves o Festival de Pardiñas. Sí. Estamos falando da maior creación da cultura galega contemporánea do século XX e do século XXI. Si fala todo o mundo, do ambiente, de todo, pero que contádenos vos. É moi noviña. É un festival, é unha romería que non ten santo, é un festival que non imita os festivais de Benicàsen e de máis repugnancias, que partiu dun grupo de rapaces hai 35 anos neste balneario, aquí había unha fonte onde viñan as miñas aboas tomar as augas, e que crea unha revolución, unha estética única que non se pode comprar con cartos, nin con macroproductoras, nin con grandes despregues. É o corazón da xente. E case dá igual quen toque, e na que se tocan os diplomáticos mellor. Por exemplo, que vamos ver hoxe, que vades facer vos? Pois, en este ano temos algo especial que inventamos o Bravo Boy, que facer música con unha Game Boy, non? Despois xa falaba xente que estabas, que fai este con unha Game Boy? É un sistema de facer música con unha Game Boy, non? Entonces, este ano chamamos a Bravo Boy, que é unha mistura de temas tradicionais galegos con música electrónica. É unha novedade tamén, aparte de nós, que estamos vivos, é unha novedade tamén. Home, hai que seguir inventando cousas novas, non? Claro, tamén. Claro, esa é a idea. Vades tocar o tema novo que tedes, o de Celso Emilio Ferreiro? Sí, hemos tocado Meditados frente al mar, lo empieza sobre un texto de Celso Emilio maravilloso, que pone en valor a nuestra lengua, a la lengua galega, los tiempos complicados para estamos a vivir o galega, sobre todo los activos educativos, ¿no? Entonces, bueno, en ese senso poníamos un pequeño grado de área reivindicativo. Xa nos chamaron do Dux para presentarlo ali. Pero non hai de xir, non? Bueno, non sei, Depende do que paguen. E claro, fixemos ese tema, Celso Emilio Ferreiro, 20 anos do Bravú, a cousa que estaba aí, parecía que non ia para diante nin pouco nin moito, pero chegou un equipo poderoso de QZ Música, fixe un making of e agora ferve. E vai ser apoteose no seu concerto. Palabras creadas hai tempo polo gran poeta de Vigo, onde Coruña e Vigo aparecen como a mesma cidade e que agora por fin acadan o seu espazo natural, o seu altar, o seu templo, que é este espazo de natureza que chaman Pardiñas. E como está respondendo a xente con este tema? Ben, ademais temos moitas visitas en internet. Hai dous, hai o making of e hai o vídeo de longa duración, o vídeo oficial onde saen, pois, aparte os nosos amigos, as nosas familias e todo canto así, é bonito, o da casa. E hoxe xogamos tamén na casa, porque vamos a tocar o tema de Guitiriz, que está dedicado ademais aquí a Pardiñas. Estuve antes probando, xa... Viñeron os outros diplomáticos, o sexto e o sétimo, Xan Jaiteiro. Por aquí, por favor. É que lles pregunto. Perspectiva, que significa ese grupo para eles? Pois iso, que significa os diplomáticos para vos? Buf. Eu a primeira vez que vin a Pardiñas vin a ver tocar aos diplomáticos. Eu tamén. Cantos anos vai dixo xa? 20. Mellor non recordar, gracias. Pero apoteose, e creo que hoxe vai ser outra apoteose merecida. Outra pota. Pajarrala como un plan, Son conscientes. Hoxe en Pardiñas temos unha sesión previa, aparte algo que queremos, claro, que queremos que se faga máis, que se faga máis festivais, que antes está ben que os conxuntos toquemos aí en riba do palco, pero é un pouco frío. Antes de tocar, falar coa xente, claro, como montaches a peza e que tal. Os novos, que nos enteremos de onde ven todo. Eso. Entón, como Pardiñas é un sitio único, referencial, pois tamén pon o primeiro estalo desa dinámica. Entón, ás 6 da tarde, imos falar dos 20 anos do Bravú, a nosa ruta, que eso, en fin, pode ser máis ou menos tedioso, pero ven Rodri Suárez e presenta Non temos medo, o disco, o libro, o primeiro libro dedicado a un grupo de rock en galego. Xa existe unha tradición de rock en galego, queremos reivindicar, e o espazo natural é aquí, Pardiñas. Pardiñas é todo. Claro, é moita vida o rock Bravú. Eu quería saludar a toda a xente que está en Zas. Cajo no demo que me perdo outro ano, me cago Dios. Unha parga e guitiriz, de máis teixeiro. Unha parga e guitiriz, hoxe fun ao mundo enteiro. Unha parga e guitiriz,
máis Teixeiro, unha parga e guitirir, hoxe fun ao mundo enteiro. Son de Bayona, son de Burela, son de Palanca, son de Costeira. Son de Lata de Atún. Toqueos, portos de Kenia, tamén as costas do Irán. Son pajeiro de Bayona, pesco atún en Madagascar. Son pajeiro de Bayona, pesco atún en Madagascar. Maruxa, imos ao baile. Son de Bayona, son de Burela, son de Palanca, son de Costeira. Son de Lata de Atún. Atún, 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 Maruxa, imos ao baile. Maruxa, do meu querer. Veremos bailar a lua na beira, beira, beira do mar. Veremos bailar a lua na beira, beira, beiriña do mar. Pequena finca en Burela, Calfo nun boniteiro, nin todos en fantasía que van andar a bocareu. Nin todos en fantasía que van andar a bocareu. Maruxa, imos ao baile. Maruxa, do meu querer. Veremos bailar a lua na beira, beira, beira do mar. Veremos bailar a lua na beira, beira, beiriña do mar. Son de Bayona, son de Burela, son de Palanca, son de Costeira. Son de Lata de Atún. Son de Bayona, son de Burela, son de Palanca, son de Costeira. Son de Lata de Atún. Causa bonita, Medramar. Como era, Medramar. Sempre estuvo moi ben, porque aparte de que veñen vos grupos, pois claro, tamén veñen a xente intelectual, que é moi interesante. Sí, saludo. Pois moi ben, a verdade que estamos pasando de maravilla. Eu teño que marchar e non quero marchar, quero quedar por diplomáticos, a ver. Bueno, tocan algo cediño. Que
que non me vexo o meu Pardiñas malamazo, tú. Máis que o San Juan, choro. Ela. Pasa, Peña! Que hai? Pois sí, a verdade que levamos un montón de anos vindo xa, non tantos como levo o festival, pero levamos un montón, sí, é moi ben, a verdade que é moi guai. Moi buena, espectacular, esa Moriñas, sí, moi buena. Está bona da Coruña aí, trouxo este. E que tal o estades pasando? Moi ben, divertido, divertido. Llegamos ahora al mediodía, así que muy bien. Bueno, chegades con un día, pero ainda queda outro inteiro. Hai tempo a todo, hai que pasarlo ben hasta a noite. E xa me cae toda empanada, pero bueno. Este rapaz é un filósofo, vas facerlle caso xa. Dilles outra das túas, Campello. Sangre de Cristo que non dá na costa, tomo Campello que non dá de costa. E pois nos hai máis de 20 anos que vimos ao festival. Polo menos 30, Sí. Casi dentro os inicios. Sí. Cando algún ano que non viñemos, eu pasei no mal, pensando no festival. Sí. De verdad que se non veño, pois faltame algo. Este día é triste para min. Eu é que dúas son multitud e tres estorbar. Estamos aquí cos Guauchos, un dos grupos que vai estar esta noite en Pardiñas. Están aquí ao meu carón, a miña esquerda está Lucas, Juanma e Fede, que son os integrantes desta banda que chega aquí a Pardiñas dende Formosa, dende o norte de Argentina. Bueno, a primeira pregunta, Lucas, ¿qué tipo de música hacéis? ¿Qué es lo que hace Guauchos? Los Guauchos hacemos música tradicional argentina fusionada con rock, que son los dos universos musicales que conocimos de chico, la música tradicional, y en la adolescencia el rock. Claro. Bueno, es vuestra primera visita a Galicia, ¿no, Juanma? Nuestra primera visita a Europa, primera visita a España. La verdad que es muy emocionante venir y estamos haciendo una gira. Esta fecha es parte de una gira que estamos haciendo. Nosotros lo decimos por la España profunda. Si bien estuvimos en Madrid, estamos recorriendo ciudades y pueblos del interior, y eso nos gusta porque nos permite también estar en contacto con la cultura, ¿no? Nosotros venimos del norte de Argentina. No somos ni de Buenos Aires ni de una gran ciudad, somos como acá, de una ciudad muy chica, y nos sentimos, bueno, estamos con muchas ganas de descubrir también, ¿no?, lo que pasa acá. Y bueno, Fede, ya, bueno, como dice tu compañero, ya habéis estado en otros sitios aquí en Galicia, creo que estuvisteis en Moaña, en el Bar con V. ¿Qué tal fue el concierto? ¿Y qué tal la gente? Bueno, el primer contacto con el público gallego, ¿cómo fue? Bueno, esta noche, hoy recién estábamos contando las cantidades de shows que tuvimos, y es el show número 11. Ajá. Y la verdad que todos los shows que tuvimos en cada lugar desde que arrancamos allá por Aranda de Duero, hace 11 días, fue muy bonito. Todos los shows estuvieron bien. Algunos menos gente, algunos más gente, pero para nosotros está el nuevo y es tan enriquecedor esta experiencia que siempre está bien. Y bueno, aquí lo que se conoce de la música argentina, se conoce, bueno, bastante el rock, ¿no? Figuras, no sé, como Calamaro, por ejemplo, otras bandas como igual Todos Tus Muertos, grupos así más alternativos, pero no se conoce mucho el folclore argentino. ¿Tiene peso, tiene seguidores la música popular en Argentina, o está, digamos, un poco oscurecida, ¿no?, por el rock? Yo creo que la música popular en cada país siempre está vigente. Y hoy en día hay muchos artistas que la reivindican. Tenemos otros amigos como Tonolec, que son bandas que también suelen venir a Europa, y creo que el espacio del folclore, la música tradicional, lo tiene siempre, y lo interesante es esto de bandas como Los Guauchos y como otras tantas bandas de que siempre mantienen fresco, por decirlo de alguna manera, los aires folclóricos, y que no queden algo antiguo o de nuestros antepasados, sino que es algo de hoy también. Claro, porque la música de Guauchos, entiendo, al mezclarla con el rock, como dice él, no es algo museístico, no es algo acortonado, ¿no? O sea, lo que hacéis es trasladar al siglo XXI, ¿no?, la tradición argentina. Sí, totalmente. Entendimos de que era nuestra música tradicional, pero que somos jóvenes que vivimos en este siglo, que tenemos smartphone y que se mezcla todo eso, ¿no? O sea, lo tradicional con la nueva tecnología. Nos gusta mucho el rock,
realmente nos sentimos muy a gusto y cómodos en eso. Si bien ahora, que quería aclararles, estamos en un formato trío, somos una banda más grande, con batería, de bajo, no pudimos venir todos, esta es una avanzada, esperamos que sea la primera de muchas veces y sí poder venir con toda la banda a contarle a la gente que es el rock con el folclore. Hoy vamos a estar tocando con un instrumento autóctono de allá, que es el bombo legüero y 2 guitarras, pero bueno, la banda, bueno, ahí en las redes sociales y demás, está todo y uno puede verlo en la banda completa, ¿no? Bueno, Fede, ¿y se conoce algo de la música popular galega o la música popular europea en general allí en Argentina o llega poco? La verdad que uno puede interiorizarse y puede averiguar, pero la verdad que allá como aquí también se frecuenta uno por la calle la música tradicional de allí. Claro. Y nosotros nos estamos llevando una experiencia de vuelta, te digo, porque estuvimos en bares y en tabernas con bailarinas que bailaron, que tocaron, y después somos concheiros ahora los 3, porque tocamos la concha toda la noche. Y bueno, y también un poco de tambor y de todo, menos gaita, que no nos sale. También estuvimos compartiendo con Ushia, con Narf, que son artistas de acá, que bueno, ellos están haciendo de anfitriones de nosotros acá y estamos compartiendo no solo el día a día y la cotidianidad, sino también un show. Venimos a hacer un recital con ellos ayer, que es increíble y donde justamente estamos tocando juntos y aprendiendo, ¿no?, de la música galega. Sí, la verdad es que si estuvisteis con Ushia, con Narf, son pues dos exponentes de lo mejorcito que hay de la música gallega. Bueno, pues nada, simplemente vamos bueno, la gente va a ver esta entrevista, va a ver también un par de temas de Guauchos a continuación. Explicaros un poco, bueno, eso, ¿qué es lo que queréis transmitir desde el escenario? ¿Cuál es la propuesta que hace Guauchos al público que hoy está aquí en Pardiñas y a los que lo van a ver después también en QZ Música TV? Bueno, nosotros venimos a ver qué pasa también. Esa era un poco a ver cómo será tocar la música tradicional, nuestra música acá. Nada, venimos a proponer un show de los Guauchos en formato trío, que tratamos de hacer una síntesis de la música que hacemos con la banda entera, y también hacemos un par de canciones que son como un tributo al folclore tradicional, que es lo primero que mamamos. Y entonces, bueno, vamos a hacer un mix entre algunas canciones de Guaucho, alguna canción tradicional, y esperamos que esto sirva como un puntapié de una relación de aquí en adelante. Bueno, pois xa sabedes, quedades aquí en primicia coa primeira actuación en Pardiñas dos Guauchos, en formato reducido, o folclore argentino tamén aquí na Galiza. Viento, donde estés, te he dejado abandonado. Ven por mí hoy, todo mi dolor te espera. Son aguas quizá que me gustan verlas pasar. No hay mal ni habrá cuando el viento me venga a buscar. Quisiera congelar en este mensaje toda la emoción, y me verás caer junto a los pedazos de tu piel también. Necesito esta canción, dársela a tu corazón que está allá. Iré por ti hoy, iré por tu mirada de calma. Sé que puede envolver ojos que caen rendidos. No hay más
buscar. Quisiera congelar en este mensaje toda la emoción y me verás caer junto a los pedazos de tu piel también. Quisiera congelar en este mensaje toda la emoción y me verás caer junto a los pedazos de tu piel también. Merda, quedei sen batería. Oh, que putadón. Bueno, vou a ver se do chouripán me carga o móvil. Vai, e trae birras e chouripáns. Birras. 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 Chouripáns. Birras. Si non... Ben, estamos aquí agora con Mini e con Mero, compañentes da Kenya, unha das bandas que vai actuar hoxe aquí en Pardiñas. 30 anos xa de música coa Kenya, que se cumplen este ano precisamente, non? O grupo comezou, se non me equivoco, co primeiro aquel disco Os tempos aínda non son chegados, ou non son chegados, e agora, 30 anos despois, xa son chegados ou non? Tampouco. Nós somos de percorridos longos e os tempos non chegaron. Certamente, cando sexamos nós e donos de nós, con dereito a sermos, sin pedirlle permiso a ninguén, entonces empezaremos a camiñar polo noso camiño, como é normal en calquera situación, en calquera país coherente do mundo. Dentro dunha estrutura máis grande ou nós, camiñando, sin pedirlle permiso a ninguén para ser quen somos. Entón, ainda nos queda camiño, Mero, ainda nos queda camiño. Faise. Bueno, a Kenya é un grupo que nace, que fai música tradicional, música do povo, pero que tamén chega moito a xente nova e a xente que non gosta o mellor, ou que non practica ese tipo de música, non? Hai 15 días estivemos cos labrejos do tempo dos Sputniks, co Leo, co García, máis co Lido, non sei se os coñecedes, eles no seu concerto din que só recoñecen dous pais musicais, que sodes precisamente vos os dous, e son os únicos pais musicais que recoñecemos. Iso, Mini, como se entende? Son moi xenerosos pola súa parte, xente moi lúdica. Evidentemente practican un tipo de música que non é dos nosos tempos, nós non a practicamos, pero que é necesaria. Enténdese, a Kenya fai a música que quere facer, como te dicías, tradicional é música de combate, é dicir, a Kenya ten unha teima e é que a parte da música de volver a música tradicional a nós mesmos, pois é poñer en actualidade os poetas. Casi todas as culturas do mundo non coñecen os seus propios poetas, pero a galega moito menos, porque a pesar de ter medios, entre comiñas, públicos, dedícanse a espallar outras caralladas e non os seus poetas. E temos, creo que debemos ser o país do mundo, a cultura do mundo que máis poetas por metro cuadrado e músicos por metro cuadrado ten. É unha necedade que non se practique este intercambio. Debía de haber poesía en calquera bar, en calquera esquina, porque a poesía vivifica, a poesía enriquece. Entón, a quen ya fai eso desde hai moito tempo, é dicir, cantar os seus poetas, e cantar sobre todo aqueles poemas que son significativos pola súa calidade de amor, pola súa denuncia, polo trascendente ou intrascendente que ten. Quizáis por aí veña pois esa unión ou ese nexo con xente como os Labrejos, que tamén se caracterizan precisamente pois por musicar poetas, Celso Emilio, Lois Pereiro, non, que non nos grupos máis modernos non é moi común. Tamén unha cousa da Kenya que pode sorprender é que alén da categoría ou da calidade musical que sí que está, non busca o virtuosismo, ou non é o que parece dende fora aí. Agora hai unha tendencia nos grupos ou a certos grupos a
pois acadar unha categoría excelsa coa música, e a quen ya non busca iso e transmite de outra maneira. A nos interesa a distancia curta. Nos sabemos, precisamente pola vivencia que temos, porque xa peinamos canas, que na distancia curta é onde se expresan os afectos e os sentimentos, as emocións. E se ti pos isto nun escenario tan grande como teñen hoxe as orquestas, con fume, con luces, desvirtúan esa comunicación. Ese contacto é necesario. É necesario baixar, pousar na terra, tocar, efectivamente, a lentura da terra para saber a que temperatura está, que terra é a que temos, e a partir de aí, xuntos, transmitir eses afectos, eses sentimentos e esas emocións, soñar xuntos. Do tamaño dos nosos soños serán tamén as nosas realidades. Falando da proximidade, é dicir, actualmente na sociedade actual, en vez de pisar isto que é normal, natural, pisamos moqueta de fibra artificial imitando isto. Pois en todo igual, é dicir, ti sales a un escenario, a que? Sales a comunicar, a cantar, é moito mellor que utilizar grandes amplificadores a distancia curta que dimer, é dicir, unha guitarra, unha zanfona, unha gaita, e a música é viva. Nós optamos por esa música viva, non polos grandes sonidos, grandes... Entendes? A parte do que se dixo mesmo. A cuestión práctica é isto. Isto é mullido, isto mancha. É o noso chan. É o noso chan. Que aprendan desto de pisar a terra, de estar aquí, de sentirnos xuntos, de que queremos cabalgar con todo o mundo. Nós non queremos ir como un grupúsculo partido da sociedade, non, é necesario estar con vós, estar, si ven a COZ de Galicia, pois realmente facémolo con que enseña, entendes? Pero a COZ non ven, claro, e outros medios de comunicación non veñen. Por que? Bueno, porque lle teñen medo a discutir todo isto. Bueno, pois o problema é deles, non nós. Entendes? Nós estamos aquí, seguimos aquí. Bueno, pois, máis nada, quedades entón coa Kenya, cos pés no noso chan, coa voz falando dos poetas e do noso pobo, aquí en Pardiñas. Quero voltar para Porto e ollar a pequena nau como navega no Douro, o río do meu corazón. Quero voltar para Lisboa e ir ao largo do Xiado, beber cervexa na Trindade e depois cantar un fado, beber cervexa na Trindade e depois cantar un fado. Saudades de Porto e Lisboa, cantaba Carlos dos Santos portugués de Sabadelle, cando serraba castaño. O seu rostro suado e a súa boca chea de prantos, o seu rostro suado e a súa boca chea de prantos. Quero voltar para Porto e ollar desta xanela o río Douro lonxinco que fuxiu coa miña estrela. Quero voltar para Lisboa, cantar o que cantou Camões nunha nau pelo río Teixo, toda cargada de flores nunha nau pelo río Teixo, toda cargada de flores.
do Serraba Castaño. E a súa boca chea de prantos, o seu rostro sugado e a súa boca chea de prantos. Quero voltar para Porto e ollar a pequena nau como navega no domo o río do meu corazón. Quero voltar para Lisboa e ir ao largo do Xiado, beber cervexa na Trindade e depois cantar un fado, beber cervexa na Trindade e depois cantar un faquero voltar. Hola, estamos con Mónica, que é unha das organizadoras do Festival de Pardiñas. 35 edicións xa aquí, traendo a música, non só a música do país, sino tamén música de outros lugares ata este entorno maravilloso. Estamos no segundo día xa. Que tal? Como vai indo a edición deste ano? Pois estupendamente, como a totalidade dos anos que levamos facendo o festival. Onte, por mor da choiva, houve un pelín menos de xente, pero xa está todo cheo e un gustazo, todo o mundo disfrutando, pais, nais, neniños, avós, todos disfrutando. Claro que unha das cousas que máis chama atención en Pardiñas é iso, no? que non é un festival para a noite, para que veñan a xente nova, digamos, os grupos, sino que se mira que é un ambiente familiar, nenos de todo tipo. Isto sempre foi así, buscádolo vos tamén, non? Sí, sempre foi así. De feito, unha das cousas que define o festival son o gran número de merendas que hai hoxe para, bueno, merendas para xantar, e que veñen todas as familias completas a comer, claro, porque o ambiente préstase para todo. Hai xogos para nenos, artesanía, talleres para todas as idades. Unha das nosas artesanas de toda a vida, de feito, ten 106 anos, e aquí sigue vindo e sigue estando, o cal, pois, si cabemos todos en este festival e hai actividades para todos, para todos. Bueno, o Festival de Pardiñas organiza a xente de Xermolos, non? Imagino que tires membro da asociación de Xermolos, perdón. Claro, é o de sempre, non? Cando a xente chega a un sitio, hai un festival feito por unha asociación cultural, ve o festival, parece que é o único que fai a asociación, pero imagino que Xermolos, como moitas outras, ten moito máis ao longo do ano. Contanos un poquinho, non? Que facedes? Aparte de montar esta festa tan boa, que máis cousas hai en Xermolos? Aparte de facer esta festa, facemos moitas outras para xuntar cartos para esta festa, e aparte tamén organiza, o sea, cosas como a cabalgata de Reis, o desfile de Androido con premios, edita moitísimos libros, sempre todos relacionados coa cultura galega, por suposto, de escritores ao mellor pois menos coñecidos, xente nova para darlle unha oportunidade. E aí estamos todo o ano apoiando calquera actividade cultural que se faga no pobo e según as necesidades que vexamos en cada momento. Claro, de feito, se non me equivoco, non, con Díaz Castro, como foi o ano pasado, non, bueno, ainda este ano, bueno, pero todo o ano, pero vaya, sempre pensamos no curso, non, digamos, pois non foi o escritor máis xerado das letras galegas, non, deste ano, pois tivo moita relevancia, non, había relación entre el e esta vila, claro. Sí, había moita relación, vamos, el naceu aquí, nunha parroquia nos Vilares, e como amigo personal de Alfonso, que é o presidente da Asociación Cultural, e a alma mater da Asociación Xermolos, el conseguiu que este ano fose dedicado a él, conseguiuno el por toda a labor que fixo e evidentemente nós como colaboradores da asociación apoiando, e logrouno, e estamos intentando que Díaz Castro non quede no 17 de maio, sino que perdure como mínimo ata finais deste ano con máis actividades e publicacións. Moi ben, bueno, nada, bueno, estamos indo con esta edición, pero bueno, vai a seguir habendo Pardiñas para moito máis tempo, ¿no? Porque desafortunadamente, últimamente, pois bastantes festivais están pois parando, desaparecendo, pois pola crise económica, pola falta de axudas. Iso imagino que tamén vos faltará, pero Pardiñas ten vocación de continuar, ¿no? Pardiñas ten vocación porque o que mellor se lle dá a Pardiñas é sobrevivir sin subvencións, porque tivemos subvención moi pouquiños anos, entón non é que sepamos de moitos recursos, pero desde logo estamos afeitos a facer este macrofestival sin ningún tipo de subvención pública, ou con algunhas do Concello, da Diputación, que son moi pequeniñas e que para nada cubren, vamos, nin o 10% do custo do festival, non? Entón, solo por cabezonería, e polo moito que nos gusta isto,
dudo moito que consigan que non haxa pardiñas, dudo moito. Vai pasar algo moi grande, non sei, que vayamos toda a asociación nun autobús e tiñamos un accidente, ou algo así, porque eu vexo moi complicado, porque por problemas e atrancos non é. En 35 anos temos moitísimos atrancos, seguimos los tendo. Pero en Turróns non nos dan ganado ainda. E o amor pola terra, pola nosa cultura, e por algo tan bonito como este festival que non ten entrada, que é libre e aberto para todo o mundo, vai a poder con eso seguro. Bueno, pois non vamos a lear máis a Mónica, que seguro que ten moito que facer, que ainda estamos no medio da festa, e xa sabedes, aquí loitando contra o mundo, contra todo, como di o Xurxo Souto, o Festival de Pardiñas este ano e moitos máis que virán. Bueno, choveu a abondo, pero a abondo, que che digo é que nos mollamos por dentro e máis por fora, todos. Pero, bueno, por dentro xa non é cousa nova, pero bueno, a verdade é que este ano fodeunos algo o tempo. Pero bueno, despois polo resto, moi bien todo, Do you prefer than we translate? Como vos gusta tomar a sidra aos ingleses? Sí, like Sí, that's very good. Es muy bien. England has a tradition of cider making as well. A Inglaterra. Que é a primeira vez que a proba, pero que lle encanta tomala. That's the first time that you stay in Pardiñas. I have a house in Galicia, 3 years. 3 years in Galicia. Fai 3 anos que ten casa en Galicia. Festival moi ben, e o pulpo riquísimo. O festival o de menos, nos aquí viñamos a papar o pulpo e churrasco. O resto danos igual. O Xavi home, está moi ben que deixen tamén a todas as asociacións, a toda esta Xavi o diplomático aquí, o tipo serio. No, a ver, sí, o pulpo tamén moi rico. Moi ben a xente, moi ben a festa, levamos indo aquí moitos anos. E gusta disfrutar, nos que somos galegos, gustanos a festa, gustanos comer, gustanos beber. Hola mamá, te quiero mucho. Mamá, un saludo. Estamos aquí reunidos dando un golpe. Seguimos en Pardiñas, estamos aquí con Niamh Ní Cara, que está a piques de subir o escenario, quedan 2 temiñas para que suba. A primeira pregunta que íamos facer é se é a primeira vez, your first time here in Galicia, a primeira vez en Galicia, Niamh. Es mi primera vez con mi grupo y este festival es nosotros primer festival en Galicia, pero para mí no es mi primera vez porque vale, en inglés I used to play with Carlos Núñez, que eres desde Vigo, entonces we did a few concerts here already, but my first time with my own group. Ben, Niamh, tamén queríamos saber que tipo de música, what kind of music vas facer ti aquí hoxe en Pardiñas. Música celta, música irlandés, por supuesto, música muy tradicional, muy antigua, pero también una muñeira también, especialmente para el festival. Canto en irlandés, no canto en inglés, entonces canciones en irlandés, reels, jigs, la música típica desde el suroeste de Irlanda. Bueno, e xa temos que rematar porque Niamh está a piques de subir o escenario. Só queríamos saber para, bueno, se atopas difference between público galego e o público de outras partes, de outros países celtas. Es un país celta, entonces para mí es como en mi casa en Irlanda. El público es el mismo, muy caliente. Do you say that? Very warm, very happy to be dancing and everything. Es un poquito diferente entre gallego y, por ejemplo, alemán o América. Sí, hay una gran diferencia. Pero para mí es mi casa fuera de mi casa. Bueno, pois aquí quedades con Niamh Ní Cara, que vai facer un espectáculo de música irlandesa que vai poñer a bailar a toda a xente aquí en Pardiñas.
Estamos agora con Adrián de Pixelín Foto, fotógrafo oficial nesta edición 35 edición do Festival de Pardiñas. Creemos, Adrián, que é a primeira vez que ves aquí a Pardiñas. Que che parece aquí a festa? Estou alucinando, é unha pasada. O sea, moi familiar, cheo de cultura, cheo de xente de todo tipo, de todo lugar. E a verdade é que é moi animado todo. Enanos de un ano e enanos de 95 anos. O sea, unha maravilla, estou alucinando. Bueno, xa miramos estes días, porque estamos xa no segundo día do festival, realmente, xa miramos fotos túas, bueno, que estaban xa na rede onte, alucinamos, aparte polo boas que son, no? Que xa as coñecemos, pola de xente que había onte, que, bueno, a maioría de festivais foi un día de chuvia e bueno, pois fallou, a xente marchaba e aquí non, aquí a xente aguantou, non? Aquí a xente ten moito peito, A verdade é que moi ben, o tema da chuvia tampouco foi preocupante así como noutras zonas de Galicia e a verdade é que quedou bastante ben o tema e beneficiou para hoxe domingo porque o que é polvareda evitámola toda a base de mollar un poquinho o terreno. Contratouse e unha chuvia ben pensada, a verdade é que bastante ben. Bueno, ti traballas, bueno, aparte de estar hoxe aquí, traballas normalmente de fotógrafo, non, Adrián? Bueno, dedicaste a iso. Hai traballo pos fotógrafos na música aquí no país ou está duro? A ver, hai traballo para fotógrafos para todo. O sea, eu doulle a todo. Si, mira, o meu primeiro é un exemplo que dou sempre, o meu primeiro videoclip con Ruxe foi o meu primeiro videoclip. A chamada foi a seguinte: "Hola Pix, faz videoclips?" Non, pero cando queirades nos poñemos. Entón, claro, ese rollo de que un fotógrafo se centre nunha sola cousa, pois non o vexo. Eu son fotógrafo da BBCC, bodas, bautizos, comunións e concertos. O sea que hai que darlle todo o que teña que ver cunha cámara. Hai que darlle. Só facían os vergalludos, xa facían iso, non? Que facían música para bodas, banquetes e barricadas, decían, non? Bueno, e falando, pues, precisamente do Ruxe, non fuches ti que grabou o videoclip no que non me acordo que tema era, no que subían ao monte con todo para aí arriba, o rock do país, claro. Foi o primeiro, non? E como foi a grabación diso? Porque hubo que ir ali arriba, cargar con todo, contanos un pouco. Foi unha loucura porque non era solo subir o material, sino que de repente, según aínda estábamos montando a batería, estábamos montando todo, chegou unha excursión de 60 personas dun bus de Italia, de italianos, que se sentaban na batería e Sevilla estaba fervida. Están se sentando na miña batería. Porque onde foi a grabación? Foi ali en Santiago, vale, moi ben. Unha pregunta. Eu pois non me son nun monte de Santiago. No, dentro dun rato digocho, dentro dun chisco digocho, porque ahora mismo non me acordo o nome do monte, vanme matar ali pola zona, vanme matar. Pero a verdade que non. Bueno, te has feito máis videoclips, non? Aparte que pensamos, non si Balacandra, Fotos Siden, de logo tamén fixes videoclip con eles, non? Viña, a Balacandra, a Ruxe, a Pito de Picasso, a Son do Galpón, a grupos de toda variedade e a verdade que está moi ben. O sea, quen queira facer algo e teña algunha idea sempre se lle pode dar unha volta e é divertido. E dinos, son moi puntillosos, son moi pesados os grupos galegos cando fan un videoclip, podes contarlos aquí, que nos mira pouca xente, ou deixanse guiar ben e dirixir ben e non poñen peses? Non é pesadez. A ver, eu entendo que o seu arte quere dar forma ao seu arte e eu como director do vídeo tamén lle quero dar o meu punto e entón aí hai que facer que conflúan as ideas e que salga algo, que saia algo bonito. Sempre tes experiencias boas e tes experiencias malas, pero sempre intentas que chegue a bo porto e común, un porto común, que ese é o punto divertido e complicado, non? Sí. Conseguir que todo o mundo quede contento co que se fixo. Sobre todo cando son grupos grandes que un día, pois eu quero isto, eu quero saltar a un río, pois eu quero saltar a un mar, pero como vamos meter auja, pero non sigue, e cando ao final consigues que todo eso quede e o resultado é bo. Aí é o momento de, joder, os acordades aquel día que dixemos de tirarnos agua, que locos estábamos, menos mal que non o fixemos, así quedou ben. Bueno, tamén estive este ano por Cannes, no Festival de Cannes, facendo fotos polo medio. Outra pasada. Bueno, en Cannes tamén apostan, ou levan apostando uns anos polo videoclip galego, bueno, polos videoclips que fan aquí, porque hai incluso un concurso de videoclips. Perdona, Rock do País estuvo nominado. Sí, que tamén, para ser o primeiro videoclip, aquel no Xabarín Club, logo eso, logo outra, verdad que foi alucinante. Pois iso, precisamente iba aí, pensas que, bueno, que polo menos que hai, que se nota que se dá un apoio, un recoñecemento ao traballo que se fai aquí nos videoclips, pero realmente solo en Cannes, é o único sitio onde se, bueno, se lle dá un pouco de visualización e de recoñecemento esos vídeos, non? Quizáis o arte en galego que non sobra, o sea, que non falta arte en galego.
de todo tipo, de cine, de curtas, de música e de todo tipo, non sei que lle pasa que lle falta peito, así como, e en comparación, así como Cataluña di somos catalás, non hai ningún problema, hola somos La Pegatina, hola somos Bongo Botraco, e van a calquera lado e aínda se lles valora de outro xeito, ou na propia terra se lles valora de outro xeito, aquí se minimiza moito desprestixase moito o traballo en galego, xa sexa punk, como sexa pop, como sexa calquera tipo de música en galego, non? E calquera tipo de arte en galego, e que haxa festivais como Cannes facendo que recoñecendo e dándolle peso e valor a ese tipo de traballo é importantísimo a hora de intentar botarlle peito fora a ver si isto sale ou non sale, non? E como ese festival, pois Pardiñas, que presume de lingua, que presume de terra, que presume de xente e que presume de grupos, non? E como eses, pois esa mentalidade de que o arte, de que o vídeo, de que a cultura en galego non vende, non? De que non se move, e iso eu que defendo a lingua e defendo o arte en galego. De feito, a miña web está en galego e todo o mundo me dice, pero como tes a web en galego? Pois teño a web en galego e quen queira e se interese polo meu arte vai ter que tragar esa lingua, que tampouco pasa nada por tragar esa lingua, porque todos vemos series en inglés ou todos vemos arte en inglés ou tal, e non nos está pesando en ningún momento que está en inglés, non? Entón, en galego temos que ter esa mentalidade. Desde nós para fora deberíamos de ter esa mentalidade. E Cannes valora ese traballo e iso sí que merece a pena. Bueno, xa para acabar, pregunta original a un fotógrafo, a que grupo che gustaría facerlle unhas fotos que ainda non puideches? Home, a min flipame Jamiroquai e Michael Jackson, pero claro, eso xa está un pelín complicado. Bueno, teño que, non sei si, pero eu sempre digo, e non sei por que se me meteu esa teima, sempre digo que para min o meu soño é ir de xira con Bon Jovi polo mundo. Non sei por que Bon Jovi gústame, pero tampouco é dos que máis me gustan, non? Teño un mogollón de grupos internacionais por isto de ser gordos e moverse e tal, que me molan, pero sempre digo, no momento no que Bon Jovi me chame e me diga, Pix, vámonos de xira polo mundo, tío, nese momento digo, eu xa morro tranquilo, tío. Bueno, pois xa sabes, John Bon Jovi e banda, Pix está aquí esperando que o chamedes, e sabedes os demais, cando andedes por un festival, tede cuidado porque tranquilamente podes acabar no objetivo de Pix nas redes sociais, na súa página. Nada, deixámoslo que vaya a tirarlle fotos ao seguinte grupo. Sus incorniceiro do dereito e
Bueno, pois nada, ata aquí o Festival Pardiñas, vémonos a semana que ven. Longa vida Pardiñas. Somos festivaleiros. Somos festivaleiros. Xa está petadísimo. O do choripán di que xa empezou, pero non se oe nada. Que saber o do choripán, o ruido que lle fai o xenerador non se entera de nada fijo. Que a música e cultura non ten por que molestar.